Bueno, pues vamos a continuar, a pesar que son unas horas duras ahora. Pero vai nos contar aquí algo moi interesante Javier Fernández Arias, que nos vai contar unha experiencia de Chandrexa de Queixa, lume, xente e gando. Así que cando queiras, Javier. Bueno, boa tarde a todos. Gracias por convidarme a estar hoxe aquí. De todas as cousas que levo feito para... Bueno, que levo feito coa Sociedade Galega de Pastos, eu creo que esta foi a máis complicada. Varios motivos, entre eles eu non son técnico, estudei biología, co cual eu non vou a falar de ningún concepto técnico, é dicir, eso corresponde xa a xente máis coñecedora do medio. E despois porque, claro, a miña visión do lume de Chandrexa é moi pouco obxectiva. É dicir, eu nacín en Chandrexa, co cual a miña visión é moito desde dentro. Entón, bueno, sí, o mellor tamén podemos abrir a partir de aquí un pequeno debate acerca dos incendios, a actualidade dos incendios e o futuro dos incendios, que eu creo que é a parte máis complicada. O do título tamén foi, tivemos certa controversia, porque, bueno, eu creo que hai tres elementos, un triángulo con tres elementos prácticamente iguais en torno aos que xira o medio. Chandrexa de Queixa como territorio, xente, lume e gando, e monte. É dicir, pero realmente agruparíamolo en territorio, xente e xestión, por decirlo de alguna maneira. Creo que son tres vértices dun triángulo que os tres son indispensables e que posiblemente empecen a estar pouco compensados en determinadas zonas como a de Chandrexa, o cual nos leva a situacións como a que vivimos este ano. O incendio de Chandrexa, iremos falando dela un pouquiño agora. Eu, personalmente, nací no ano 80, traballei en Chandrexa desde o 98 ata o 2003, durante a miña época de estudiante, nos incendios, no servicio de incendios, daquelas que os concellos facían contratacións de brigadas municipais. Pouco formados, pouco disciplinados, pero tiñamos unha cousa que agora mesmo non temos nos servicios de extinción, é o coñecemento do medio. Os servicios de extinción actuais, iremos vendo agora, non sei que formación teñen, pero, dende logo, o coñecemento do medio é nulo. En lugares como Chandrexa, eso é unha catástrofe asegurada. Vou volo enseñar agora, e des ver que o plan de extincións en Chandrexa non funcionou. É dicir, Chandrexa é un concello particular en cuanto a súa orografía, e o lume rematou cando se acabou o material combustible que podía arder, nin máis nin menos. Bueno, supoño que todos, non sei, pero imagino que este ano todos oístes falar de Chandrexa. E máis, creo que houve algún conselleiro que este ano, cando lle falaron de Chandrexa, dixo, non vos preocupedes que se non é dos nosos. Sabes, claro, despois ao final descubriron que sí que era. Era dos de aquí, era dos do país, estaba no centro de Ourense. E máis, un día buscando, para a presentación doxe, buscando o xentilicio de Chandrexa. O xentilicio de Chandrexa é Queixalao, ou Queixalá. E se o buscades no Google é Chandrexao. Eu non o vi na puta vida. Pero, bueno, ese é un pouco o coñecemento que temos de Chandrexa. Pois nada, o que iba. Ese puntiño roxo que vedes aí é Chandrexa, un concello cunha gran superficie, pero unha moi baixa densidade de poboación. Esta é a definición, ou a descripción que se fai de Chandrexa na descripción do pexón do concello, 2009. Atopámonos nun espazo abrupto e moi desigual, situado na zona máis ao norte do macizo central da provincia de Ourense. Non é a Galiza máis verde nin húmida. A paisaxe é contundente, con mimetismo entre o verde arbóreo e outros coridos en tonos ocres e pardos, con penas e masas de arborado. O clima é atlántico, condicionado polas serras do Burgo, San Mamede e Queixa, que o rodean prácticamente o concello, onde as nevadas, case permanentes, condicionan o termómetro. É unha parte máis baixa que coincide co val que forma o río Navea, ao seu paso polo concello, na zona do encoro de Chandrexa, onde se sitúa a capitalidade. Así define o concello no pexón. O das nevadas esquecedio, agora xa non as hai, e o dos tonos ocres e verdes, hoxe é negro. Pero, bueno, no seu momento, supoño que, cando o definiron, parecíase máis a isto. Gustoume, e trouxemos a definición, tamén danos un pouco a idea de como é un concello encaixado entre montañas, con un encoro no mesmo medio, con bastante superficie. Aí tedes o que é o concello. O concello ten casi 172 km cuadrados, unha grandísima superficie,
É dicir, incluso complicada de xestionar, hai que recoñecelo, incluso para as propias administracións locais ou autonómicas a xestión desta superficie prácticamente deshabitada, isto é a Siberia de Galicia, é dicir, é complicado de xestionar, tamén é certo que non hai moito esforzo en xestionala, e ten un encoro no medio. Entón, todo o que sería a parte do alrededor, digamos, son zonas altas que baixan hacia o encoro que está no mesmo medio. E ademais, hai, o que vedes aí, son as linguas dos diferentes ríos que van a verter o encoro. E aquí seguiría hacia baixo, o que sería digamos, o cauce natural do río que agora mesmo está cortado polo encoro. Aquí estaría Póvoa de Tribes, aquí estaría Póvoa de Tribes, Monte de Ramo, Laza, Manzaneda, bueno, a distribución da contorna colocado no mapa. Ese é o concello, onde vemos perfectamente o que vos decía antes, e incluso a definición do peixón aquí adáptase, é dicir, enténdese mellor. Perdón. A Serra do Samamede, aquí estaría Tribes, isto é a estación de esquí de Manzaneda, que despois vou vos enseñar como quedou. A estación de esquí, a Serra do Burgo, que nos limita co concello de Castro Caldelas, digamos, hacia ali quedaríanos a Ribeira Sacra, hacia aquel lado, e aquí que xa entraríamos no que, digamos, o límite xa cos concellos de Laza máis o Parque Natural do Invernadoiro. O que vedes son as carreteras que hai, non hai máis. É dicir, é un concello con moi poucas vías, e máis, toda a parte alta, que imos a falar despois dela, a única vía de comunicación que ten sería unha que sale desde aquí, desde a estación de esquí de Manzaneda, unha pista non asfaltada que chega ata o Parque Natural do Invernadeiro. É a única comunicación que hai por a zona alta. E dentro dos núcleos de Chandrexa, desde os restos núcleos, non hai comunicación con esa pista. É dicir, se unha persoa da Zamorela se escapa unha vaca e ten que ir a buscala ao monte, ten que baixar, recorrer toda esta carretera, subir hasta Manzaneda e volver por aquí pola pista de terra. Non hai comunicación desde o concello coa zona alta, ninguna. E non hai comunicación, non pensedes en que por non haber comunicación podedes subir igual. Non, podedes subir andando, se coñecedes algo medio. Senón, nin andando, se chega facilmente á zona alta. Este outro plano do concello que me chamou moitísimo a atención é o que a zona de Rede Natura, como podedes entender, o medio final, é dicir, a gran riqueza que ten un concello como Chandrexa, en parte tamén é porque é un concello que está ao final leva moitos anos influído por a man humana. É dicir, é un concello que hai grandes cambios que nós mesmos provocamos. Parte da riqueza que poda estar recoñecida, ou tal e como está recoñecida dentro da Rede Natura, tamén foi provocada pola nosa man. Son cambios que agora mesmo, bueno, non sei, son cambios que están se dando outra vez no concello de zonas que con moita parte herbácea e con baixa vegetación que pouco a pouco empeza a transformarse en partes arbustivas de moita altitude e moito menos biodiversas. Polo menos, en unha zona importante da que ardeu, a diversidade empezaba a estar moi limitada debido a que as arbustivas empezaban a ocupar grandes superficies e as partes baixas empezaban a quedar sin vegetación. Este plano, o que vos decía, o plano de Chandrexa, isto todo é Rede Natura. Rede Natura, os que vivimos no medio, iredesnos moitas veces criticar, non, as moitas limitacións que temos pola Rede Natura. Eu creo que non temos grandes limitacións, pero tamén creo que o problema está en que tampouco hai ningún tipo de xestión. É dicir, nós, como habitantes e xestores e elementos que aproveitamos o medio, eu entendo que non é o que máis nos limita na nosa actividade. Pero é certo que ninguén o xestiona. En Chandrexa chegaron, fixeron esas rayas que vedes, lóxicamente, como comprenderedes, a Rede Natura esténdese polos outros concellos, pero evidentemente eu ciñome ao que é o concello de Chandrexa, é dicir, por aquí, pero nadie o xestiona. Veo a alguén, pintou a raya, e cal é a diferencia entre isto e isto? Eu descoñezo. En cuanto a xestión, vos falo, en cuanto a xestión da Rede Natura, está aí. Non sei se hai diñeiro para algún tipo de actuación ou non, pero en principio non se fai nada. Enseño vos o mapa porque despois este mapa vamos a comparalo con outro relacionado co incendio, para que vexades o que se parece este mapa con que vamos a ver un pouquiño máis adiante. A propiedade está moi segregada no concello. Falamos estes días da disponibilidade de chan, de se é unha oportunidade ou un limitante, de que pechen explotacións.
En Chandrexa hai suelo. Hai moitísimo suelo desaproveitado, pero hai poucos gandeiros e hai pouca xente que o pode aproveitar. E despois hai pouca xente que este acostumbrada a xestionar este tipo de territorios. É dicir, como podedes comprender, isto eran parcelas limitadas todas por pedras. Isto todo ardeu, isto todo hoxe está todo negro. Eran parcelas limitadas por pedras que os propietarios pouco a pouco foron mercando e foron estendendo e van facendo parcelas máis grandes, pouco productivas, e que 6 ou 7 meses ao ano están queimadas ou ben pola seca ou ben pola neve. Pola xeada, basicamente. É un concello, como vos dixo antes, cunha densidade de poboación das máis baixas, 2,8 habitantes por quilómetro cuadrado. É dicir, que é moi posible que se os distribuíramos ben non foran capaces de verse durante todo o ano. Fálovos de poboación censada, que dista bastante de poboación residente. É dicir, eu non sei no resto dos concellos, pero nos concellos da montaña de Ourense censamos, dependendo dos intereses e contraintereses, censamos o que sexa. Hai familias censadas completamente que só vive un, tamén é certo que ao mellor vive algún, non coñezo ningún, pero ao mellor hai algún que vive e non está censado. Eu non coñezo ningún. No ano 2010 había 950 persoas censadas, no ano 2000 950, no 2010 640 e no 2025 480. Pero é que o dato ainda é máis sangrante. Dos 480, 120 viven na residencia. Nunha residencia que fixo o Concello, que están dentro. Votan. O rural funciona así. Hai 120 que votan desde a residencia, co cual o traslado é moito máis económico. O resto dos censados distribuímolos polo Concello. E xa vos digo, e non todos dos censados residen no Concello. Non todos. Hai moita xente censada ali que non reside. Tamén é certo que algúns que temos vínculo co Concello, como eu, non estamos censados ali. Pero, bueno, ao final é un vínculo limitado. É un concello eminentemente ligado, como dixen antes, ao sector primario. A actividade económica hai unha, esta. Sector primario, con gandería de vacún, en extensivo e semiextensivo. Semiextensivo, refírome aos sistemas tradicionais, de xente que recolle as vacas durante o inverno polas noites e as mete nas cuadras, e incluso durante o verán a inversa. Recóllenas durante o día, por culpa das moscas, e sácanas a pastorear durante a noite. Cada vez queda menos deso, porque eso require moito manexo. En Chandrexa, o tipo de gandeiro que queda cada vez busca menos. Entón, a maioría son gandeirías extensivas, ligadas ao vacún de carne, non hai máis, non hai outra cousa. E había dúas gandeirías de pequenos rumiantes. Por que vos poño os interrogantes? Porque había dúas. Había dúas. Esta Jorge, que fixo algunha foto que falamos antes, unha delas ardeu. E ardeu completamente. Cando me ardeu, refírome, arderon as cabras todas, arderon os cans, arderon os pastos, e non ardeu o pastor porque é un gran coñecedor do medio. Enlazo un pouco que vos dicía ao principio. Este homiño recorreu 3 horas camiñando desde que deixou as cabras diante da lingua de lume, por sobre o que desta vez é algo excepcional, diante da lingua de lume, partindo de 1100 metros de altitude hasta 1700, que foi onde chegou a parte alta de todo, a estación de montaña de Manzaneda, e xusto cando chegou arriba de todo, digamos que coronaron el máis a lingua de lume. Durante a primeira semana o me tartamudeaba, e non era para menos. Como os digo, arderoulle todo o que tiña, ardeu, todo. Entonces, había dúas gandeirías de pequenos rumiantes no Concello, e queda unha. Esta pode volver a rexurdir? Pode, pero pode volver se aguanta o pastor, se aguanta Carlos. Se el se vai, non vai a volver a ver outro rebaño de ovellas nin de cabras en Chandrexa. Non o vai a ver. Porque vai se manter o que hai, que lle quedan 7 ou 8 anos para xubilarse, e non vai haber nada máis. Co cual, o único que vai a xestionar o territorio van ser as vacas. Que imos ver agora os datos das vacas, e aí des ver que non son moito mellores, tendo en conta da superficie da que falamos anteriormente. O sistema de manexo, basicamente, na maioría das gandeirías é ese, de maio a outubro, novembro, dependendo do ano. Agora mesmo os outonos prolonganse un pelín máis, co cual incluso hasta decembro. Úsanse os montes comunais, a zona esa que vedes aí, as zonas altas, as zonas que arderon. De outubro a maio pastoreanse as fincas e suplementanse con erva seca ou ben silo. A suplementación pode ser prácticamente total durante 4 ou 5 meses, polo que vos dixen. Chandrexa está en Galicia, pero non é o mesmo que a Ponte Nova, ou que Abadín, ou que Chantada. Non é o mesmo.
podedes ir a visitalo para ver as diferencias que hai con respecto a estas zonas. Hai problemas de agua, cando non hai seca, hai frío. Co cual, hai épocas do ano, hai anos que cando, despois do verán, tarda moito en chover, a única época de pastoreo eficiente que hai é na primavera. O resto do ano non hai nada que pastorear. Iso é un pouco do que vos falaba. Isto é primavera, marzo ou abril, fais unha pequena transhumancia, igual que en outras zonas de Galicia, e as vacas suben o que sería desde as zonas baixas hasta as zonas altas. Isto é 2024. O vídeo este é 2024. As vacas suben máis ou menos en 6 horas, desde a parte baixa hasta a parte alta. Elas permanecen xa na parte alta, normalmente autorregulan. Se cando a cousa se pon máis fea durante o inverno, elas mesmas volven a baixar. Algúnas incluso antes. Falamos agora de datos de... Falamos hasta agora de censos humanos, censos persoas, e agora vamos a falar do resto dos animais. No ano 2002 había datos oficiais, 1.218 vacas nutrices en 118 gandeirías. Todo o concello. Todo o concello. Agora mesmo, no 2025, hai 1.008 vacas en 51 gandeirías. Non fixen a conta, pero se as dividides vedes que as gandeirías son pequenas. É dicir, pues posiblemente, non sei, 20 vacas, non, máis ou menos sale a conta, en torno a 20 vacas por gandeiro. Non son 20 realmente, porque realmente cada vez se separan máis. Hai un grupo de gandeirías de 2, 3, 4 vacas e hai un grupo de 40, 50. As máis grandes teñen 60. Non hai ningunha gandeiría en Chandrexa con máis de 60 vacas. Todas están por debaixo. Despois o que vos decía antes, quedan as de ovino e caprino. Das 51 gandeirías, 40 están na zona que marcamos antes como Red de Natura. É dicir, no resto do concello estarían o resto, hai 11. É dicir, realmente a zona con máis gandeiría e incluso con máis habitantes é a zona que estaba dentro onde marcamos antes o da Red de Natura. A idade media da poboación é de 64 anos, idade media, é dicir, imaginadevos como son os máis novos. Douvos un dato no ano 80, cando nacín eu, éramos 7, do ano 80 éramos 7, e do 81 eran 9. Sabedes cantos naceron nos últimos 4 anos? Ningún. 4 anos con ningún. Co cual, xa vos facedes unha idea máis ou menos de como está a gráfica da poboación. 64 anos, a metade dos gandeiros non reside no concello, o 40% deles teñen a gandeiría como segunda actividade, e o outro 40 están xubilados. Co cual, se sumamos o 40 que ten como segunda actividade, máis o 40 que están xubilados, o que nos queda son os que máis ou menos viven da gandeiría exclusivamente, que son un 20%. Co cual, é unha actividade pouco profesional. Aquí entramos nunha discusión acerca da xente que ten a gandeiría como segunda actividade, que moitas veces discutimos sobre o intrusismo ou non intrusismo da xente que ten... É o que hai. É o que hai. Se nos gustan ben e se non nos gustan, que non se marchen. É dicir, que non se marchen. Porque o día que se vayan eles e se nos quede outro 20% solo, ese 20 vaise tamén, É dicir, é a realidade do concello. Entonces, como segunda actividade, como terceira ou como cuarta. Ojalá houbera máis xente con actividade no concello que puderan axudar un pouco a xestionar eso que vedes aí. Porque, claro, antes falamos das vacas. Vos imaginades as fotos das superficies que estamos vendo e soldade 1000 vacas aí. Non se ven. Bueno, todo isto máis ou menos, todo a definición un pouco da parte, digamos, da parte humana, a parte animal do territorio, lévanos a isto. Esta foto xa é agora deste ano. É a primeira que temos, que simboliza un pouco, creo que, o camiño que está levando a nosa determinada zona. É dicir, empezas dunha zona menos queimada, pero ao final acabas en algo que está completamente queimado. É dos poucos carreiros que aínda se conservaban na zona das cabras, na zona de onde arderon as cabras, dos poucos carreiros que se conservaban, gracias ao rebaño de cabras que había,
que aínda colaboraba en que poderas andar medianamente por determinadas zonas do monte, porque onde non pasaban as cabras xa non podías andar, e lóxicamente moito menos as vacas. É un territorio que sempre estuvo bastante ligado ao lume. Como vos dixen antes, eu traballei 4 anos no Servicio Municipal de Incendios. Os incendios grandes, incluso onte miraba datos para hoxe, os incendios grandes que eu recordo no Concello, ningún superaba as 500 hectáreas. Un incendio de 500 hectáreas no ano 2000 era brutal. E o 2000 parece que fai moitísimo, pero é que foi fai nada, É dicir, un incendio grande era de 500. Estive vendo que chegou a haber algún no Concello do Barco, e máis no Concello, creo que era Castro Calderas, de 2.400, 2.500. Pero eso xa eran de forma excepcional e un ou dous. Evidentemente, moita superficie, pero vamos a ver a superficie que ardeu este ano, co cual imos ver a diferencia. E de todas formas, xa hai tempo que nos apuntan que isto pode ocurrir. Esa foto é do 2011, me parece, creo que é do 2011, non sei se 11 ou 12, creo que é do 11. Setembro do 2011. Arderon casi 11.000 hectáreas. A zona alta toda da pista que vos falaba antes que comunica co Invernadero. Toda a zona alta ardeu. Que pasa? Por que este incendio tivo moita menos repercusión dos que están tendo actualmente? Porque esa zona toda está deshabitada. É dicir, o pobo máis cercano deste incendio de 11.000 hectáreas estaba a 3 kilómetros. Entón foi ardendo, e un día parou e deixou de arder. Pero xa ese ano non pintaba ben. Houve algún cambio con respecto deste ano, co cual este ano empeorou bastante. Pero bueno, eso, xa hai un par de anos que apuntaba a que os incendios podense facer bastante grandes. 2025, este ano no que estamos. O ano no que Chandrexa, como decíamos ao principio, pasa a ser coñecida en todo Galicia. O primeiro incendio que se produce é o de Parafita. Non sei se seguistes algo as noticias, en Chandrexa definíanse dous incendios, o de Parafita máis o de Riqueixo. Son dous núcleos, e os dous próximos en a mesma ladeira, un en unha esquina e outro na outra. O primeiro dos incendios é o de Parafita, é na primeira semana de agosto, e é por un rayo. É unha tormenta seca, con un rayo en Parafita, onde posteriormente arderán as cabras. E prodúcese ese incendio. Un incendio no que arderon, non sei, ao mellor 1.000 hectáreas ou 1.500 hectáreas, pero que aparentemente quedara extinguido. Digo aparentemente porque todos os días subiron os servicios de extinción ao incendio. Todos os días, durante esa semana. Eso foi empeorando, e o día 8 de agosto iníciase o que se chama o incendio de Requeixo, que é o outro núcleo, digamos nas dúas esquinas do Concello. O incendio de Requeixo, ao igual que o que vos enseñé antes do 2014, iníciase na zona alta, nunha zona de Monte Raso, dende onde se inicia o incendio ata a pista máis cercana 5 kilómetros, o cual, é dicir, incluso ir prender lume ali é moi complicado, chegar a iniciar aquele incendio, porque o incendio chamase de Requeixo, pero desde o incendio ao pueblo hai unha tirada, fanche falta 2 horas andando. Iniciase ese incendio. Un incendio sin moita importancia, sin máis. Un incendio que se inicia na zona alta, ao igual que o 2014, que todo apunta que vai volver calcinar a zona alta toda, pero que non vai pasar a máis, porque normalmente non pasa. Que pasa? Que ese incendio do 8 de agosto foise deixando, cando había algún medio disponible subía hasta ali, foi quedando, pero claro, a partir do 11-12 de agosto, xa polas noites xa se empezaba a ver o reflexo no ceo. É dicir, digamos, a miña casa familiar está xusto en Doncoro, e polas noites xa había ese reflexo do incendio de arriba. É dicir, aquelo empezaba a pintar mal, visto que as previsións meteorolóxicas non eran boas. E chegamos ao 15 de agosto. 15 de agosto, desde o 8 ao 15, ardendo sin ningún control. Sí, é certo que de vez en cuando subían medios, pero en ningún momento houve un empeño claro de facer algo con aquelo, porque algo habría que haber feito, porque pode non pasar nada, e se pasa, bueno, foise deixando. E o día 15 é o día que digamos que se desata a tormenta perfecta. Hai humidade, hai baixa humidade, hai temperatura e, sobre todo, hai moitísimo vento. Eso sumado a que hai moitísimo material combustible en todo o monte. O incendio de Requeixo chega aos cumios e empeza a baixar hacia os núcleos, empeza a baixar hacia o encoro. E, en ese momento, reactívase o incendio de Parafita, o incendio do que falamos anteriormente, o incendio da tormenta seca. Os incendios separados, 8-9 kilómetros. As 4 horas xuntáranse. Para que vos fades unha idea de como, da velocidade a que avanzaban as lapas, é dicir,
Era brutal. Eu non sei cal era a velocidade real daquelo, pero eu non vi nunca nada parecido. Os incendios xúntanse, imos vendo aquí un pouquiño o que vos decía ao principio, o 10 de agosto, esa é a primeira mancha de incendios, aí está a cola do embalse, o incendio está na parte alta, sin problema. Daí non se nos vai marchar, os incendios hacia abaixo non avanzaron nunca. Entonces foise deixando. 950 hectáreas o primeiro día. Para que vos fagades unha idea xa do volumen que tiña isto en un solo día. Despois xa é creo que o día 11, 2.500 hectáreas. É dicir, 3 días, 2.500 hectáreas. Seguía sin ser problemático, pero xa empezaba a chegarse aos núcleos, como decía antes. 13 de agosto, 5.000 hectáreas. Aínda non era un problema. Ten en conta que o problema empeza o día 15. Pero o núcleo de Requeixo xa queda aquí, xa queda sitiado polo lume. Co cual, este día xa podíamos empezar a pensar que isto podía complicarse, pero aínda se deixou. Hasta o 15 de agosto. Esa é a zona alta, esa é a estación de esquí de Manzaneda. Iso é cando se xuntan os incendios de Chandrexa e o de Manzaneda. O que vedes no medio, onde ides ver as vacas agora, esos son as pistas de esquí da estación. Este é o incendio de Manzaneda, do Concello de Manzaneda, e o outro é o incendio que sube de Chandrexa. Para que vos fagades unha idea de como está. Aí había 350 vacas e 11 gandeiros. Ni un só medio de extinción entre a noite. Ni uno. Cero. Quedaron os 11 carvacas dentro. É certo que chegou a haber tal cantidad de fumo que ao final limitáronse a intentar queimar a contorna das vacas e sobrevivir. Non houbo máis. Ali se quedaron os 11 cas 300 e pico 400 vacas. Como vos decía antes, aquí xa é cando todo se complica. Isto é o incendio de Requeixo, do que falamos hasta agora. Este xa é o incendio de Parafita. E agora xa é tarde. Agora desde aquí hasta aquí hai 50 kilómetros. 50 kilómetros. É dicir, ahora dá igual. Ahora non importa o que queramos facer con el. Isto non ten ningún tipo de solución. É dicir, o único que nos queda é esperar. Que é o que se fixo, esperar. Ali ven un incendio do Concello de Monte de Ramo e aquí sube outro do Concello de Laza. Para que vos fagades un pouco a idea de cual era a situación na contorna. Isto en satélite visto hoxe aquí mola, pero ali non mola unha merda. É dicir, ali non se ve nada. Estos días ali era totalmente insufrible. Había moitísimo vento, moitísimo fume e moitísima desinformación. É dicir, ali a xente realmente non sabía nin que era o que podía pasar, porque chegou un momento, este lume vai ladeira abaixo, pero chegou un momento no que cruza aquí os regos e volve vir ladeira arriba. É dicir, a maioría dos núcleos volve a escoller ladeira arriba. Co cual, houve un momento que o descontrol era total. As carreteras quedan, a pouca carretera que hai que rodea o Concello, todo en Coro, queda cortada e a xente queda aillada nos seus núcleos. O cual foi o que salvou os núcleos. Porque se chegan a ver baleirados núcleos, houberan ardido. Porque volvíamos un pouco do principio. Dicir, no momento en que sacas a xente que coñece o medio dos propios núcleos, a maioría deles van arder. Porque os medios, e máis en Chandrexa ou concellos como Chandrexa, non van ter fácil acceso a gran parte dos núcleos. Isto é máis ou menos o que ardeu en Chandrexa. Digo máis ou menos porque o mapa 29. Entón non hai ningún mapa oficial, pero, sabendo onde chegou o incendio, aí vedes, 10.000 hectáreas só no Concello de Chandrexa, que ten 17.000. 10.000 só no de Chandrexa. E ardeu moito máis nos concellos lindantes. En total, 10.000 máis os dos concellos lindantes, 16.000. Eso xa un pouco para a discusión dos datos. No Concello de Chandrexa, todo isto que vedes, todo isto ardeu. Que se vos fixades un pouco co que vos dixen ao principio, da Rede Natura, os mapas son prácticamente os mesmos. É dicir, ardeu o 100% da superficie de Rede Natura do Concello de Chandrexa. E diredes, bueno, pues parece feito a posta, non está feito a posta. É que aquí hai un río e aquí está un coro. É dicir, ardeu todo o que era combustible no Concello, ardeu todo. Non quedou nada. Por que?
as partes aquí máis baixas pegadas aos núcleos son as que salvou a xente, e que son as partes que están aproveitadas en prados que non chegaron a arder. O resto ardeu todo, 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 todo. É dicir, se o primeiro día, se o día 8, cando empezou o incendio de Requeixo, aquilo que podía parecer unha locura, houberan collido o servicio de extinción e houberan iniciado o lume por aquí, houberamos resolto o problema. Claro, pero era unha locura. Como vas facer un contralume a 2 días de que chegue o lume? Ao final fixose solo. Non sei, é un pouco para a reflexión acerca de como funcionamos nos servicios de extinción actualmente. É dicir, lóxicamente os servicios non funcionan. Pero non é só o que non funciona, é que tivemos a sorte de que non ardeu ninguén. Porque o que falábamos antes de Carlos, do home das cabras, é que se en vez de estar Carlos ali, está o grupo da UME, arden todos. Todos. Era imposible sair dali. Os seguintes días, arde sin control, e a partir de aí xa é o desmadre. Xa vedes, arde todo. Este é un embalse do Cenza, sinto está a Nieves, ali encima do embalse do Cenza, ali xa baixando hacia a zona bosa de Viana. Xa vedes que o bulldozer, supoño que xa non estaría en moi boas condicións, porque tiña a cuchilla rota e quedou ali e ardeu. Incluso arde as zonas de decir esta porta non funcionou para o lume. Xa sabemos que isto non vale, porque ardeu dos dous lados. Isto todo o que vedes está todo calcinado, todo. Pero hai estas fotos, pero podríamos traer miles de fotos de zonas e de grandes superficies que están totalmente calcinadas. Esta é a estación de esquí, da que falamos ao principio. Isto foi o único que non ardeu. É que desta non tiña foto de la queimada. Pero isto foi o único que non ardeu das instalacións. O resto todo, ardeu todo, completamente. Non quedou nada. Sí, porque é o que ocupan as edificacións máis o campo de fútbol, que está aquí. Campo de fútbol onde acabaron as vacas dos veciños que as meteron no campo de fútbol, porque como a erva era pequeniña, ali non ardeu. Pero o resto ardeu todo. Estas pistas son onde víamos o vídeo anteriormente das vacas e da xente, que quedou metida nestas pistas. Isto ardeu todo, non quedou nada. Todo menos as pedras. Alguén dixo que ardera, que total neste país só ardían pedras e algo máis, non me acordo que era, as pedras non arderon. En Chandrexa, polo menos, as pedras quedaron. O resto ardeunos todo, pero pedras quedaron. Queríamos contar unha anécdota daí desta foto. Non sei se coñecedes os curros tradicionais ali da zona, que o que é unha pequena construcción, unha pequena casetiño. Se alguén ten curiosidade, entrades estes días nas redes sociais do Concello de Manzaneda, estánse rehabilitando, hai unhas fotos moi guapas destas zonas que se están rehabilitando estes días. Bueno, pois, isto é unha pequena casetiña, cunha parede de en torno a 2 metros, que se usaba para pernoctar as cabras e máis protexelas, e aquí quedaba o pastor. Aí quedou unha persoa, aí, durante 10 días. Hasta que pudo salir, coas cabras. Non quixo sair cando chegaron os servicios de emerxencia, e se ardían as cabras, ardía el, eran ovellas en este caso, do Concello de Manzaneda, e aí quedou. Porque ademais, claro, despois aquí non se podía andar. Xa vos imaginades unha vez que ardeu isto como quedou. Non somente quedou moi quente, sino que había incendio a grandes profundidades. Pois aí, 10 días, e sobreviviu. É dicir, hai héroes que non saben nos medios que realmente son os que foron capaces de aguantar aí. Eu creo que é o último ano que sube. É unha persoa maior, eu creo que é o último ano. Tampouco me extraña. A partir de aí comeza a nova realidade. Comeza a nova realidade que consiste en volver hacia baixo. Durante, non sei, 8, 9, 10 días non se poden sacar os animais da zona alta, os animais que iban os pés, faltan algúns animais, falamos de animais domésticos. O resto quedou todo calcinado, ali non quedou nada. Que vos imaginadevos unha lingua de lume de 50 km e que te pille no medio. É dicir, da igual o que corras. Estás chamuscado. Entonces, eso, empezan a baixarse os animais, empeza a realidade da xente que reside dali, da que xestiona territorio, que falábamos ao principio. Isto é feita desde a parte arriba de todo, desde os 1700 metros de Manzaneda, esta ladeira toda, aí ao fondo está un coro de Chandrexa. Eso todo está queimado. Pero todo, hasta o que alcanza a vista. A cámara do móvil non é boa. Pero, lóxicamente, todo o que ves por aí está todo queimado. Non se ve nada que non estea queimado. A frota está feita da propia carretera. E despois queda a outra parte, da que falamos ao principio, que deixei un pouco cunha mención específica, porque é relacionada cos servicios de extinción. Eso é un bulldozer. En Chandrexa había 10 ou 12 bulldozers facendo cortes. Cortes como eses, como os que vedes. Non sei se vedes este corte. Este corte fíxose por medio do queimado, hasta onde pareceu que pudo haber chegado. Aí volveu e cortou o prado. Este é un prado de 4 hectáreas que o cortou por abaixo, polo medio e por arriba. Por qué? Pois pareceu que podía ser unha boa idea. Pero isto desde que xa ardera todo. É dicir, isto porque mandaron para ali a unha persoa con bulldozer e fixo isto que vedes.
estos cortes. A desfeita é brutal. Hai dúas vías romanas destas, ali na zona de Chandrexa había moitos camiños que iban máis enterrados, digamos, que os prados do lao, e os propios carros, as rodas dos carros marcaban as pedras do chan, que están traballadas durante anos e anos, esas pedras do chan. Dúas delas están completamente desfeitas. Entraron as máquinas na parte alta, estaban máis baixas, entraron na parte alta e rellenáronas. Dúas delas. Pero centos e centos de metros das calzadas esas. Non é culpa da máquina, pero lóxicamente o servicio de alguma maneira teria que estar regulado para que non nos pasara isto. Eu digo vos, gran parte dos gandeiros de ali agora mesmo teñen dous problemas. Non teñen forraxe nin pastos, pero teñen un problema gordo para moverse. Moi gordo, porque isto non é nada. Isto está en todos os núcleos. En todos os núcleos, que como vos dixen ao principio, ao final ardeu todo. Pero bueno, ali estuveron as máquinas. Bueno, eu que parecía un pouco de reflexión, espero que esta experiencia aprendéramos algo. Eu non sei hasta onde pode resistir o medio, a foto tamén é de agora, co cual, aínda que parece increíble, algo queda. Algo queda. Pero igual, se seguimos así, acaba non quedando nada. Porque a verdade que tivemos sorte de que foron caendo 4 gotiñas, moi pouco, pero, digamos, lentamente, igual de momento, parece que algo vai saindo. E quería acabar co... Bueno, este é un texto moito máis longo, de Brigitte. Brigitte é queixalá, non chandrexá, como vos dixen ao principio, queixalá. Que dice, a noite partiuse en dous. As que quedaron falan da vida nun fío, de todo ou nada, de apagar o lume co corpo, cos ollos derramados polo fume, coas mans reventadas polas xestas. As que marchamos, falamos do medo e da culpa de marchar, da carraxe de non arrancalos de ali, metidos no coche, secuestrados cara onde non quedara lume, que arda todo menos eles, que non arda. Enlaza un pouco co que vos dixen ao principio. Ao final, todo isto ten unha parte social importantísima. E a parte que non sai dos medios. Vive xente que cada vez hai menos no medio e que sucesos como deste ano axudan un pouco.